O Concello de Noia está a desenvolver unha serie de pavimentacións para mellorar as vías da localidade. Os traballos están se centrando tanto en lugares rurais como na zona urbana. Nestes últimos días iniciáronse diferentes traballos na vila de Noia. O goberno local impulsa a mellora de diferentes zonas do municipio nas que se están a desenvolver diversas pavimentacións. Fundamentalmente son obras que afectan a zona do malecón de Cadarso malecón de Gasset, e, e tamén ao que é a zona do Peirao do Marqués. E, nesa zona e, era necesaria unha renovación do firme, unha pavimentación, atopábase nun estado de deterioro importante, e ao mesmo tempo e, había unha zona de afundimento na, na zona intermedia entre o Peirao do Marqués e a estación de autobuses. Con estas actuacións vais a corresir esa zona de afundimento, vais a resolver o problema das zonas que estaban máis danadas con esa pavimentación. En algúnas zonas é unha pavimentación en continua en, todo o super, en toda a súa superficie. En outras, trátase de reparacións puntuais nas zonas máis danadas, aproveitando o firme que está todavía en bo estado. Esa mesma actuación prolongase a desembocadura da Ponte do Campo de Noia e de aí ata Chainza. Freire sinalou que tamén se continuarán cos traballos de pavimentación, sinalización e pintado para renovar o firme nesas zonas danadas. E Ao mesmo tempo, nestes días están se levando a cabo obras de eh, limpeza e traballos previos na zona do Pereiro da Riba eh, onde eh, vai a procederse tamén ao longo dos próximos días a pavimentación eh, en aglomerado en Quente nese, nesa zona rural, nese lugar de, de Pereiro do Obre e tamén eh, na contorna do cementerio de Santa Cristina co cual estamos a falar de actuacións que se desenvolven tanto no ámbito urbano como eh, en determinadas parroquias, en determinadas zonas rurais. Paralelamente, ao longo das vindeiras semanas, vais iniciar a reforma e pavimentación da Avenida da Coruña. Unha actuación que, segundo afirmou o alcalde da localidade, vai a permitir conectar o barrio de San Bernardo coa Alameda Noiesa. Estas actuacións eh, supoñen un investimento de máis de 300.000 euros e súmanse a outras que se van a levar a cabo ao longo do, dos próximos meses, como é a renovación da Rúa Anxo Senra, que vai a supoñer eh, adicionalmente un investimento de máis de 230.000 euros, e tamén eh, vanse a levar a cabo actuacións de, cole... de colocación de coletores de saneamiento e pavimentación eh, no que é a zona de Carracido, eh, a Barquiña. Ademais de contar na actualidade coa renovación da estrada que une Noia e Muros na que se contempla a construcción da Glorieta na Barquiña.